De total sorpresa, así detallantes se mostraron os concelleiros do equipo de goberno a hora de valorar a renuncia de Herminia Pouso. Todos eles saíron en defensa do alcalde, Manuel Ruiz, mostrando a súa incredulidade coas palabras da súa excompañeira, a hora de xustificar as razóns que a levaron a deixar o grupo de goberno, argumentando discrepancias co rexedor e falta de diálogo. Se algo non lle poden dicir a este alcalde, a este equipo de goberno, é que non é dialogante, é que non é ceder, é conceder a todos os grupos e a todas as persoas pois unha serie de facilidades para realizar a súa labor. Yo, sinceramente, discrepancias con el grupo de gobierno nunca se las vi, que había opiniones diferentes entre todos nosotros, que tenemos la libertad de opinar y que cada uno decidir lo que le parece bien y luego, claro, siempre hay una disciplina de partido a la que tenemos que adaptarnos y también saber lo que beneficia a nuestro pueblo. Nós, como conselleiros, temos todas as semanas unhas reunións donde consensuamos, donde falamos das obras, temos completamente a facilidade para podermos ter as obras que nós queiramos, incluso nos dá a escoller as obras que nós queremos. Non di nada, este é un home que de autoritario nada, por lo tanto, para min é unha falta, a verdade, moi grande. Somos grupo, somos equipo, falamos, estamos en minoría. Autoritario, eu creo que nos 7 anos que levamos aquí xuntos no equipo de goberno, eu creo que nunca se veu tanta armonía nos plenos como se viron en todo este tempo. Teño un gran aprecio, pero deixoume completamente decepcionada con esta decisión que tomou sin falar con nadie. Que seguimos moi unidos, que traballar con este grupo de compañeiros pois é moi agradable. Creo que poucas veces dentro dun equipo, dentro de diferentes opinións, diferentes edades, diferentes pois gustos e diferentes pois formas de pensar, chegas a acordo. Todos eles agradeceron o traballo realizado por Herminia Pouso nestes máis de 7 anos no concello, como xa antes o fixera o propio alcalde, Manuel Ruiz. A escasos meses para uns novos comicios municipais, o Partido Popular deberá reconfigurar o goberno. Todo apunta a que será o propio rexedor o que asuma as responsabilidades que tiña asignadas Herminia Pouso, tanto a portavocía como as delegacións de Cultura e Educación. Con toda a seguridade, a acta deixada por Pouso Maneiro será para o seguinte na lista do Partido Popular nas pasadas eleccións municipais: David Fernández, un xoven empresario local.